O camiño, como a vida, está cheo de sorpresas. Sorpresas que nunca sabes cando nin onde aparecerán. No corazón de Galicia, no seu centro xeográfico, o camiño francés e o camiño do norte fan no Pino a súa última escalada antes de chegar a Santiago. Pero hoxe os camiños están desertos. Nunha volta do sendeiro, un intruso descoñecido e impredicible apareceu e todo cambiou desde entón. O COVID-19 trouxo medo, trouxo mágoa e incerteza, trouxo silencio. Un silencio no que nos fomos dando conta do importante, das cousas que non teñen prezo. Un bico, un paseo polo monte, o arrorró dunha fervenza, os produtos e os sabores da terra. Agora máis que nunca é cando temos que ter os pés na terra. Porque esta pandemia nos fixo ver o que é importante de verdade. Coidar a quen queres, coidar onde vives e coidar o que comes. E deixarse arroupar por quen te coñece. O coronavirus afastounos para unirnos aínda máis, para descubrir a importancia do noso comercio, de valorar o que temos preto e apoiar os nosos labregos, os nosos gandeiros, a nosa xente. Esta terrible pandemia fíxonos ollar cara atrás, preocuparnos polos nosos maiores e decatarnos de que o seu pasado, se cadra, ten máis futuro do que pensábamos, e é que ás veces deterse e dar un paso atrás é un xeito de avanzar. Porque nas duras e nas maduras nós estaremos aí. Para que non vos falte de nada. Porque a saúde empeza na cesta. Porque apoiando o produto local estás sementando o futuro. Porque apoiando o comercio do teu concello estás a cambiar o mundo. E dese xeito, axiña os camiños do Pino volverán encherse de vida, e os seus ríos de ledicia e as súas carballeiras de ritmo. Porque o mellor remedio é a solidaridade e o sentidiño. Porque xa salimos de moitas e desta vamos a salir. Máis unidas, máis fortes. Porque a vida é o máis importante. Agora máis que nunca coidemos o noso concello. Xuntos retomaremos a marcha e encheremos de vida o camiño. Paso a paso, botándonos unha man. E axiña volverán os bicos, os paseos da cabalo, as noites con meigallo e os bailes agarraos. E o galo piñeiro cantará de novo para anunciar un novo día, un novo mundo, un novo abrente no que o Pino será o que foi. Un concello latexante, un concello cheo de vida. Aposta polo comercio local. Xuntos superaremos esta nova etapa do camiño. Moito ánimo e cuidarse. É tempo de pensar en ti, de pensar na túa xente. É tempo de pensar no Pino.